Rematamos, hoxe queremos facelo cun peche dunha mostra que pode verse estes días nas instalacións do Auditorio Municipal de Lalín, unha mostra de pintura, escultura e fotografías da Asociación Morea de Lalín, unha asociación de enfermos psíquicos que expón ata o día 27 os traballos dos seus socios no Auditorio Lalinense. Con esas imaxes despedimos, grazas, como sempre, por estar aí do outro lado acompañándonos e de cada mañá.